30 alumnos dun centro de Braga chegan a Ribeira a través dun intercambio escolar co Colexo de Frións promovido polo Eixo Atlántico. O Salón de Plenos de Ribeira enxezo esta maña de novos inquilinos por uns minutos. Os alumnos de sexto de primaria do agrupamento de escolas Andrés Suárez de Braga chegou ao municipio con motivo dun intercambio escolar do CEIP de Frións, O alcalde de Ribeira recibiu o alumnado que participa e agarda que a súa estancia na localidade sexa moi positiva. Vindes a un sitio que non vos sorprenda o que fixo o home, porque o que ten de malo normalmente aquí o fixo o home, pero a naturaleza nos dou un concello que é único de Galicia que ten un parque natural e un parque nacional un que ten que ver cas dunas de e con dúas lagoas de Carregal e Bixán, e o Parque Nacional que ten que ver ca súas illas, ca illa de Sálvora. Polo tanto, se si tende la sorte de que podades ir a miradoiros como a Pedra da Rá ou castros, os vestixos celtas, o castro da cidade. Dous días, un sitio tan pequeno como o noso, tamén é difícil de, de conocelo. O director do CEIP de Frións, Luís Teira, destacou o desenvolvemento deste intercambio, o igual que o fixo a súa compañeira do Colexio Portugués. Eh, os nosos alumnos e alumnas de Frións estamos encantados de poder disfrutar desta actividade que coordina, se coordina desde o Concello de Ribeira a través do Eixo Atlántico, que vai ser seguro que unha experiencia moi enriquecedora, eh, moi boa para vós, que ides a ter un gran recordo deste último curso que tendes aquí no cole. Non? Assim que aproveitade, desfrutade eh, e muita vida social com os vossos companheiros portugueses e desfrutade muito, que vos contem muitas mais coisas que que o futebol, eh? E e tenho a certeza de que este dia, estes dois dias aqui em conjunto serão muito mais importantes do que talvez uma semana de aulas. Porque mas aproveitem porque esta parceria, esta troca de experiências, talvez agora não sintam muito, mas daqui a uns dias vocês vão perceber o quão, o quão importante isto é para alargar os vossos conhecimentos, conhecer outras pessoas. Este intercâmbio está promovido pelo OIS Atlântico do Noroeste Municipal. Entendo que também conhecerão mais os alunos. Agradecer ao Eixo Atlântico, porque se não existisse Eixo Atlântico, nós não estávamos cá. E, portanto, a minha esperança é que vocês também, os nossos alunos de Braga, da André Soares, percebam melhor o que é isto do Eixo Atlântico, porque muitas vezes não se sabe muito bem o que é, quais os municípios que integram o Eixo Atlântico. Portanto, vocês vão sair daqui também com esse conhecimento. Estou certa de que serão dois dias muito importantes para todos nós. Hai unha semana, alumnos do CEP de Carreira e do CEP de Arte desplazáronse a Vila Real no marco dun segundo intercambio promovido polo Ixo Atlántico.